Eu quero darlle os parabéns á alternativa dos veciños, lease isto ou escoitese isto con absoluta retranca, por presentar esta moción que efectivamente nos vai permitir coñecer se a alcaldesa de Cambre, deputada desta corporación, está de acordo co trazado da vía Ártabra formulado polo Partido Popular desde a Xunta de Galiza, pasando por riba do sentir da xente de Cambre ou non. O que pasa que, claro, presentaron esta emenda que acepta a propia alternativa dos veciños e aquí o que nos queda claro, desde logo, é que a alternativa e o Partido Popular teñen un claro pacto para impulsar un trazado que nos entendemos que é absolutamente insolidario, que lles tumbou a xustiza, ademais, e que, sobre todo, prioriza os intereses urbanísticos dun concello sobre o interese xeral do conxunto da comarca. Miren, a realidade é que se queren impulsar o trazado, pois está o Partido Popular na alcaldía de Cambre, está tamén no goberno da Xunta de Galiza e, polo tanto, aquí non é necesaria unha moción na Deputación. Desde o BNG, o que levamos defendendo toda a vida e o que seguiremos defendendo é que a vía Ártabra ten sentido, se lle dá servizo e fai de auténtica circunvalación á comarca da Coruña, se lle dá saída ás persoas que viven na contorna da vía, como deberá ser con todas as infraestructuras viarias que se implementen cun mínimo sentido ou cunha mínima criterio de sustentabilidade. O que nós sempre defendemos foi que o trazado non podía afectar o humidal e, polo tanto, que esta obra tiña que facerse con mínimo impacto ambiental posible. É ben curioso que aquí o que se faga é eludir absolutamente a paralización da obra que é resultado dunha pésima xestión por parte do Partido Popular desde a Xunta de Galiza, o que non lle chegou xa con saltarse o que estaba acordado en 2004 sobre o trazado, senón que, ademais, se saltou o trámite de avaliación ambiental. Un fracaso absoluto, unha auténtica chapuza de tramitación e, como dicimos, unha absoluta vontade de pasar por riba de Cambre, das cambresas e dos cambreses. O que nós sempre defendemos é que a vía Ártabra sexa unha vía libre de peaxes e verdadeiramente vertebradora da nosa comarca. Entendemos e entenderemos sempre que o trazado que impuxa o Partido Popular desde a Xunta de Galiza non é o que se debe impulsar, e nese posicionamento seguimos, nunca o mudamos e é o que seguiremos defendendo en toda a comarca da Coruña. Nada máis pola nosa parte. Grazas, señor presidente. Vou tentar sintetizar os nosos motivos polos que estamos, evidentemente, en contra desta moción. O primeiro motivo é porque desde o Bloque Nacionalista Galego temos principios e temos principios ideolóxicos. Temos os principios ideolóxicos que din que nos declaramos como unha forza pacifista, pois entendemos como prioridade a defensa da paz mundial, o desarmamento e a disolución dos bloques militares agresivos e abogamos pola resolución pacífica e democrática dos conflitos internacionais. E tamén din os nosos principios ideolóxicos que nos opoñemos a calquera clase de inxerencia ou intervención militar e abogamos por relacións internacionais de cooperación. O segundo motivo é porque non hai exemplos no mundo nin na historia que demostren a utilidade da escalada bélica e o aumento do gasto militar para rematar con ningún conflito. Se cadra, sí que é moi útil e moi eficaz para rematar coa poboación civil, con infraestructuras, con hospitais, con escolas, etc. O que sí se coñece son as consecuencias da escalada belicista, o aumento do gasto militar ou a renuncia ao pacifismo por parte das organizacións políticas progresistas e a consecuencia é máis guerra. E sabémolo porque xa pasou. Pasou nos comezos do século pasado, por exemplo. Todo conduciu á Primeira Guerra Mundial. E daquela xa había voces que criticaban alto e claro e que quen apoiaba desde posicións políticas progresistas o aumento militar e que advertían do que podía conlevar e das contradicións de facelo.
Estoulles falando do que xa facía a principios do século XX Rosa Luxemburgo, que criticaba o seu propio partido por votar a favor da defensa do aumento do gasto militar e todo ese aumento do gasto militar en Europa naquel momento conduciu efectivamente a que comezase a Primeira Guerra Mundial. E despois todo o que aconteceu durante o século XX en Europa. O terceiro motivo é porque os cartos e os recursos públicos son finitos. Se estiran para unha cousa, non estiran para outra. Se hai para a guerra, non hai para dignificar as pensións non contributivas, contratar profesorado, para pagar bolsas de estudo, para política cultural, para investigación, para sanidade, para igualdade, para promover políticas de vivenda, para atención á dependencia que tanto demandamos desde aquí ou para políticas de loita contra o cambio climático. Reivindicamos desde o BNG que os recursos públicos deben empregarse para mellorar a vida da cidadanía, non para alimentar conflitos que só benefician a grandes potencias e ás empresas de armamento. O cuarto motivo é porque non asumimos a hipocresía dunha Comisión Europea que agora consinte que se recorra o endebedamento para aumentar o gasto militar cando no peor da crise de 2008 obrigou a implementar unhas regras fiscais e unhas políticas que afogaron gobernos e afogaron a cidadanía censurando a débeda pública. O quinto motivo é porque na Unión Europea hai máis de 90 millóns de persoas en risco de pobreza e exclusión social. O malestar social medra pola precariedade, o empobrecemento, a falta de seguridade vital e a imposibilidade das persoas de poderen desenvolver os seus proxectos de vida. O sexto motivo é porque no seo de Europa medra e avanza o neofascismo, o fascismo. E cando son os resultados electorais hai un escándalo xeralizado de por que avanza o fascismo. Mais non imos á raíz do problema. Non hai autocrítica. A Unión Europea non se pregunta se está dando resposta coas súas políticas aos problemas da xente, mas si se sorprende despois con que aumenten os apoios a quen prometen falsas solucións ou solucións máxicas a problemas complexos. O sétimo motivo é porque non cremos que a Unión Europea se teña que converter nun actor belicista, seguindo as directrices da OTAN e, polo tanto, dos Estados Unidos, no canto de apostar por unha política internacional baseada no diálogo e no respecto á soberanía dos povos. O oitavo motivo, este se cadra, é o máis grave, dicimos que non porque é absolutamente indecente darse golpes no peito polas situacións que temos ás portas de Europa, mentre se consinte activamente a impunidade do xenocidio que está a acometer Israel contra Gaza, porque permanece a Unión Europea impasível diante do sufrimento da poboación palestina e do sufrimento de outros povos, como tamén o pobo saharaui, e de outros tantos povos no mundo. É un actor belicista segundo lle cadra. E dalle, sen embargo, carta absoluta de normalidade a Israel no mundo deportivo, no mundo cultural, no mundo empresarial en Europa, como se fose un país máis da Europa. E como se non estivese cometendo un absoluto xenocidio en Gaza. Por certo, coa absoluta complicidade activa do Partido Popular, que ven de traer a sede da soberanía dos galegos e das galegas ao Parlamento de Galiza, de recibir a un membro máis dese goberno xenocida de Israel. Isto é absolutamente gravísimo e quero alzar a voz do Bloque Nacionalista Galego contra iso. Non se lle pode dar carta de normalidade aos xenocidas. E a Unión Europea ten unha absoluta complicidade co que está pasando en Gaza. Porque, de feito, non sei se o saben vostedes, pero no Parlamento Europeo non se pode dicir xenocidio. Non se pode nomear o que está pasando en Gaza como xenocidio. E iso xa é grave per se. E se non se pode nomear
O que está pasando en Gaza como xenocidio no Parlamento Europeo é por algo, é polos intereses da Unión Europea en Gaza. No canto de formar parte do bloque pacifista do mundo e de plantarlle cara a Israel, o que está facendo é ser absoluto cómplice. E miren, o noveno motivo é porque estamos nun contexto político de crispación e de desacreditación da política, no que é imprescindível, absolutamente imprescindível, que as forzas progresistas non lle fallemos os nosos principios, por moi fortes que sexan as voces a prol do gasto na guerra. Por máis que nos intenten caricaturizar, nunca van ser capaces, polo menos, de que desde o BNG renunciemos ao pacifismo. E, por último lugar, en 10º lugar, porque desde o BNG, e vinculado con isto último, reivindicamos hoxe máis que nunca que a política é a arte de resolver os conflitos e os problemas a través do diálogo e do contraste das ideas. Eu non sei se aquí hai quen é máis seguidor daquilo que dicía Groucho Marx, que a política é a arte de buscar problemas, atopalos, facer unha diagnose falsa e aplicar despois as solucións equivocadas. Nada máis pola nosa parte.